Pois este ano o Concello da Laracha, en conmemoración do 25 de novembro, vai a poñer en marcha a campaña Eu implícome contra a violencia de xénero. Esa campaña consta de dous proxectos. Por un lado o proxecto Xanelas e por outro lado o proxecto Selfie. En que consisten? Pois o proxecto Xanelas consiste en distribuir uns 100 globos tipo cómic con frases conmemorativas do 25 de novembro entre a poboación para que os veciños que estean interesados os poidan vir a recoller no Centro de Información á Muller e colocalos pois, nas súas ventanas ou nos seus balcóns durante esa semana do 25 de novembro. E o proxecto Selfie, no proxecto Selfie o Concello colocará 5 globos semellantes aos anteriores en lugares destacados do Concello, de todas as parroquias, nos edificios públicos, para que toda aquela persona que queira sacarse unha foto, un selfie e enviárnolo ao Concello, pois podan participar nun concurso a través das redes sociales do Concello. Tanto o proxecto Xanelas como o proxecto Selfie teñen uns premios. Por un lado, porque tamén queremos implicar ao comercio local, procurar implicar e axudar ao comercio local con esta campaña a través tanto da Asociación de Comercio, de Axil, como aqueles outros comercios que, aínda que non formen parte de Axil, tamén poderán participar. No proxecto Xanelas, os premios serán físicos, algo relacionado cas novas tecnoloxías, todo. E no outro proxecto serán premios económicos para que os gañadores ou gañadoras poidan gastar no noso comercio local. Ese é o programa Eu implícome. E despois, tamén teremos outras campañas que Ana nos pode comentar. Sí, xunto acompañado con ese proxecto Selfie, eu quero destacar que tamén vai dirixida á población en xeral, pero tamén vai dirixida á población xuvenil, que son, moi dados aos selfies, a colgar en Instagram, a súa imaxe xunto ca frase da campaña de rexeitamento á violencia de xénero, non? Entón, eso terán que enviar a un correo electrónico xunto con unha autorización que tenen que estar colgada na página web, unha inscripción xunto con unha autorización para que nós poidamos utilizar a imaxe para colgar no Instagram do Concello, no Instagram de Xuventude, non? Entón, animo a participar a todas e a todos aquelas persoas que realmente queiran implicarse contra a violencia de xénero, non? Igual que o das xanelas e balcóns, parece un proxecto moi importante, porque o ideal sería que a población se implicara toda e que todas as xanelas e balcóns da Laracha estiveran implicadas contra a violencia de xénero. E parece un proxecto, a verdade é que moi bonito esa implicación, xa que estamos acostumbrados co tema do confinamento, co triste tema do confinamento, a colgar cousas nos balcóns, a salir aos balcóns, seguir un pouquiño en esa dinámica, xa que estamos moi limitados á hora de facer outro tipo de cousas e de agrupar xente e demais, que cada un poña o seu grao de area no seu balcón, na súa xanela ou a través do seu selfie. Todo isto irá acompañado tamén de unhas máscaras, co lema tamén de Eu implícome contra a violencia de xénero, que tamén distribuiremos entre toda a poboación, xunto cunha obra de teatro dentro dos venres teatrais, que creo que coincide o primeiro venres de decembro. E este ano, quedamos aí co Eu implícome, porque nos parece un proxecto, volvo a repetir,
moi importante, que se a xente se implica pode sair moi ben e estar unidos e unidas todas contra a violencia de xénero, e animo a xente a implicarse precisamente contra a violencia de xénero. Acordadvos, eu implícome contra a violencia de xénero. Implicar a poboación en xeral, non a sectores concretos como foi nas campañas nas últimas campañas destes anos. Bueno, sempre se facía a festa da igualdade nos colexios, un ano implicamos o deporte, as entidades deportivas. Pois este ano, dada a situación, que non se poden facer ningún tipo de actos, pois eu creo que este é un acto bonito no que toda a poboación esperemos que se implique e que se lle poda dar moita visibilidade ao tema. E recordar tamén que o Ruxe contra a violencia de xénero, que a concentración moteira que empezamos o ano pasado, pois este ano lamentablemente non se pode facer, pero que está aí, que esperemos que para o próximo ano o Ruxe contra a violencia de xénero ten que estar aí e ten que quedar instaurado. Un saúdo a todas as moteiras e moteiros que participaron o ano pasado e que este ano pois non pode ser, pero que está aí, que non nos olvidamos deso. Muchísimas gracias. Nada.